Oiga, caballero. Mire, después cuando termine el acto, hace usted la panorámica, hace usted lo que quiera, pero ahora mismo nada. ¿Eh? ¿A qué medio por su noche? Anuncios mentireiros do señor Feijó non nos resolven absolutamente nada. Moito anuncio de moito flotel, tanto para Ferrol, tanto para Vigo, pero ao final aquí a xente sigue estando en paro. E sí que lle temos que botar algo en cara a Casa Real, que están metidos en unha enorme corrupción. E dicir que é verdad que o noso príncipe viu a Citroën, pero realmente non pasou por Vigo, nin é consciente da situación que en este momento ten esta comarca. Nos parece moi ben que se sigan facendo actos propagandísticos, sobre todo que ten que ver co sector industrial de Vigo, pero tamén pedimos ás autoridades, en este caso ao príncipe, ao presidente do goberno de asunto, ao presidente do Estado español, que tamén se poñan a traballar cara a que aquí podamos sair desta situación que temos en este momento na comarca, que é unha situación de desfeita total no que se refiro a desemprego.